Continuamos, como ven sendo habitual, cunha perspectiva e unha serie de breves reseñas en col dos libros que rematei en novembro de 2012. Nese mes fixen 6 lecturas, vamos alá. Entón, a primeira delas foi La caligrafía japonesa de Noni Lazaga. Este é un libro editado pola editorial Hyperion. Ao contrario que a maior parte dos libros deste editorial, non é un libro de poesía, senón que é un estudio, como di o título, da escrita xaponesa. É un libro que che amosa os diferentes estilos principais, as súas evolucións, as súas orixes. Bueno, basicamente iso é o que vos presenta este libro. Tamén ten, se lembro ben, unha sección na que estudia as correlacións entre a evolución da caligrafía e o arte abstracto. Entón, en xeral, gardo bastante memoria deste libro. É un libro, non é demasiado grande, léese rápido. Se vos interesa o tema, é un libro que vos recomendo, claro, temos que interesar a caligrafía xaponesa, non? Non é o libro máis visual e máis bonito que hai sobre este tema, hai algún outro respecto de Bordonat, creo recordar, que tamén era sobre caligrafía xaponesa, que máis visual, pero este libro está moi ben, é un bo complemento para ter unha perspectiva bastante clara do que está escrita. Quizá esa parte de as súas relacións co arte abstracto occidental é prescindible ou é menos interesante, pero bueno, ten o seu interese tamén. Probablemente recomendo-volo e probablemente o relea nun futuro. Vale, o segundo libro que remate este mes é este, The Songs of the Witch's Tower, de Friedrich Alexander Bischoff. Vale, este é un libro raro. Por que tan raro este libro? Bueno, este é unha traducción dunha colección de poesía chinesa do século IV da nosa era. Creo que alrededor do ano 350 e pico, non estou seguro da fecha exacta. Un grupo de intelectuais de cortesáns da dinastía Jin Oriental reuniuse aproveitando unha festa lustral de primavera pois nun parque, e entre outros entretementos pois dedicáronse a compoñer poemas e a facer competición sobre improvisación poética, onde o perdedor teña que beber unha cunca de viño que se poñía a flotar sobre os regatos deste xardín. The Songs of the Witch's Tower é a traducción desta colección. Esta colección non ten especial reputación ao tonde eu sei na literatura chinesa. O que sí ten moito prestixio é unha versión escrita do prólogo a esta antoloxía poética, que foi escrita por un dos participantes da ceremonia, que era un excelente calígrafo. Agora mesmo non lembro o seu nome, Wang algo, non lembro da dinastía, Wang Shiji, creo que é, Wang Shiji. Este é un dos calígrafos máis prestixiosos de toda a historia chinesa, sobre todo no estilo cursivo. Entón, copias deste prólogo e máis dos poemas da Torre das Orquídeas, pois é un clásico da caligrafía chinesa, máis que estritamente da literatura. Entón, este libro é unha traducción deses poemas, pero, como os digo, é unha obra moi rara. Superficialmente é rara, porque, bueno, é un libro, debe ser dos 70, 80, non estou seguro. Por exemplo, na época en que se imprimiu, non debía de haber aínda nas editoriais estándar pois os caracteres xaponeses incluídos en programas de escritura. Podes ver que aquí os caracteres os caracteres chineses escribíronse a man sobre unha versión primeiro escrita a máquina que despois emprega para todas as copias. Non é o primeiro libro que encontro así, hai algún outro tamén, algún de literatura de traducción de literatura chinesa dos 70, 80 que é así. Así libros académicos, normalmente. Este é un libro académico. Pero o máis raro é a traducción. Ou seja, Friedrich Alexander Bischoff creo que era un sinólogo bastante prestixioso, pero a interpretación que fai destes poemas é realmente extravagante. Non? Básicamente o que di é estes poemas reflexan ou esconden de xeito simbólico metáforas taoístas. Iso, eu creo que todo mundo está de acordo. Pero metáforas dunha especie de orxía gay taoísta que tivo lugar na reunión dese día do xardín da Torre das Orquídeas.
Entón, claro, lee esos poemas e hai unha traducción literal e despois hai unha traducción a psicosimbolismo daoísta que normalmente pon o foco en prácticas sexuais, en intercambio de esperma, retención de enerxías, bueno, é unha rayada de libro. Bueno, non é a lectura estándar sobre estes poemas, porque hai un artigo, polo menos que lin, un artigo extenso, que traduce os poemas e os traduce dun xeito completamente diferente. Non é un libro curioso, pero bueno, como digo os ingleses, habría que tomalo with a pinch of salt, non? Bueno, continuamos un pouco máis rapidamente co terceiro, que é máis convencional. Tonoharu é un cómic de Lars Martinson, publicado originariamente en dous volumes que despois se xuntan nunha traducción española que aquelín eu e que ten a portada que podedes ver aí. É un cómic sobre expatriados americanos en Xapón, non? Que se dedican a ser auxiliares de conversación, basicamente. E, bueno, ese é o trasfondo, contase varias historias, sobre todo dun destes expatriados. Pero realmente o tema fundamental desta obra é o a alienación destes estranxeiros en Xapón, un país que culturalmente totalmente distinto. Entón, o tema fundamental destes libros é iso, é a desconexión, o lost in translation, diríamos, entre a experiencia destes americanos aí e o mundo no que viven, non? Entón, está ben, é un cómic, a min gustoume. Pensei que ia ter unha continuación. Creo que ten unha continuación que saiu o ano pasado ou fai dous, pero non estou seguro. En todo caso, llevo tan un ollo se a ten. Ben, pasamos ao seguinte libro. Un, dous, tres. Este é o cuarto. Este é Sources of the Japanese Tradition, volumen 1, de William Theodore de Barry, creo. Vale, este libro é parte dunha colección que se chama Introducción ás Civilizacións de Asia, que sobre a traducción chinesa, coreana, de outros lados, non, en varios volumes. Entón, estes libros son basicamente antoloxías de textos que son culturalmente importantes para as tradicións sobre as que van. Entón, non lembro moi especificamente que textos incluen en Sources of the Japanese Tradition Volume 1. Había un volumen 2 que probablemente se centra en textos máis tardíos. Eu este lino sobre todo polos máis antigos, polos orixes da tradición xaponesa. Entón, isto, imaginadevos, sería como se o fixésemos aquí fontes da tradición occidental. Pois probablemente incluiría cachos da Biblia, cachos de literatura grecolatina, algúns cachos de teoloxía medieval, algún anaquiño mellor de algún tratado científico renacentista. É unha colección de textos que, se estás dentro desa tradición cultural, influenche moito, non? Pero claro, non inclúe os textos enteiros, inclúe anaquiños. Entón, por exemplo, este volumen creo que incluía textos religiosos, varias sutras budistas, algunhas moi importantes, como a Sutra do Loto, non? Que afectan a cultura xaponesa e a literatura. Tamén pues, algúns anacos de textos históricos, pues, das crónicas xaponesas, por exemplo, ou textos chineses, porque a tradición cultural xaponesa, como por exemplo a romana, bebía da grega, pois a chinesa bebe moito nos seus orixes, a xaponesa bebe moito nos seus orixes da chinesa. Entón, como os digo, quitando eses textos religiosos, non lembro que máis textos incluían neste libro, pero bueno, eu recomendario, é unha lectura que se queres profundizar en literatura xaponesa, vai darche algúns textos e algúnas pistas sobre que debes ler para entender moitas das referencias da literatura xaponesa clásica. Por exemplo, todas as referencias ao budismo, todas as referencias á literatura chinesa que aparecen moito na literatura xaponesa, ese tipo de cousas. Aquí faiche un greatest hits, diríamos, non? Vale, continuamos con The Shoe King, de James Legge. Creo que xa falei de libros de Legge noutra ocasión. Legge era un misioneiro victoriano que se convertiu no primeiro traductor moderno de literatura chinesa e de clásicos chineses ao inglés. Entón, unha das traduccións que fixo é do Shoe King, ou agora diremos o Shoe Jin, o clásico dos documentos, un dos cinco clásicos confucianos, que pretende ser a transliteración de, sobre todo de discursos e documentos das cortes xaponesas antes do período imperial, durante as dinastías míticas e tamén as dinastías semi-míticas de Xia, Shang e Zhou.
A tradución de lei deixa moito que desexar, pero ata onde eu sei e ata o momento é a única traducción íntegra que hai deste texto en linguas occidentais. Creo que hai algúns académicos que están traballando nunha nova traducción, pero aínda non xurdiu a luz. Entón, se queredes ler este clásico, hai outras versións en latín e francés, pero a máis accesible para min é a de Lei. Entón, é interesante. O texto, non, os textos non son especialmente divertidos, non son narrativos. A maior parte deles son documentos, presuntos documentos de corte, normalmente instruccións a novos príncipes vasalos ou a reis para que se porten ben, para que gobernen ben, para que se preocupen pola xente, para que atendan os rituais. En xa son así un pouco aburridos, pero bueno, incluen un compendio de valores morais que despois son moi importantes para entender toda a tradición chinesa. E finalmente, The Grand Scribe's Records, o volumen 9. Creo que antes comentei o volumen 8, en algún mes anterior. Isto é parte dunha obra en moitos volumes que aínda non se rematou de publicar, que é a traducción completa ao inglés do Shi Ji, os anais do gran historiador, do gran historiador da dinastía Han Sun Quan. Este é o volumen 9. Entón, o volumen 8 xa empezaba cas memorias da dinastía Han. Este continúa. Eu penso que aínda vería un ou dous volumes máis de memorias da dinastía Han. Nas historias tradicionais chinesas, a última parte son as biografías, non? Dedicadas a personaxes interesantes que viviron durante a dinastía e que non son ou aristócratas ou membros da familia imperial. Bueno, isto contén, non lembro moito en detalle, pero bueno, contén anécdotas interesantes sobre pois adivinos, magos, personaxes pintorescos, escritores tamén, o sea, personaxes que foron importantes na dinastía. Entón, ahora mesmo non me lembro moito, é un libro que volverei a reler unha vez que estea toda a obra publicada, probablemente os lea de corrido, non? Pero bueno, estos son biografías novelescas sobre pois cabaleiros andantes, amigos, iso, personaxes interesantes, grandes académicos, etc. E iso é todo por hoxe.